Unha alborada é unha peza instrumental de orixe popular interpretada casa por casa por grupos de gaiteiros no albor, na mañanciña dos días das festas dos pobos. No ano 2013, a Fundación Rosalía de Castro e a Asociación de Gaiteiros e Gaiteiras Galegos e Galegas chamaron a celebrar o Día de Rosalía en Galicia e no mundo, como así foi, coa alegría e esperanza da alborada de Rosalía, naquela mañá de febreiro do ano en que se conmemora que fai 150 anos de cantares gallegos. As gaiteiras e gaiteiros con outros músicos saíron ás rúas, camiños, plazas e espazos especialmente simbólicos para botar en alborada en homenaxe a Rosalía. Xa van 11 anos despois daquela situación simbólica. E a meniña gaiteira de Rosalía renova o seu compromiso coa confianza de renacer de Galicia a unha nova idade que construímos día a día. Saudemos con ela e coa súa alborada que desexamos un tempo tamén de renacenza. Celebremos que o millo medra e que cantan os paxaros levos do novo día. Por iso, chamamos a todo o CPI as Mirandas a celebrar o Día de Rosalía neste 23 de febreiro tan especial. Celebremos a Rosalía coa alegría da música e coa esperanza do seu exemplo, e como ela dicía: Arriba todas, rapaciñas do lugar, que o sol e a aurora xa vos ven despertar. Arriba, arriba toleirona mocidade, que aturuxaremos, contaremos o ala ala. O caldo de Rosalía, a épica dos humildes. Queremos conmemorar o Día de Rosalía lembrando o poema Miña casiña meu lar, de Follas Novas, no que unha muller pobre conta un capítulo do seu duro traballo diario, o de sobrevivir. Esta muller que vén de Santiago a Padrón e chega a casa mollada e esfameada, a pesar de que carece de todo e que os seus avaros veciños néganlle o que lle sobra, broa e leña. Consegue o milagre da supervivencia, facer un humilde caldo de gloria e un bolo do pote. No seu triunfo sobre a desventura e a pobreza, ao pé do quenturiña da ladeira no seu fogar, está tamén a lección de como con case nada o ser humano é quen de sobrevivir e ademais de ser feliz. Esa épica da supervivencia reflectida nunha muller que nada ten e a que nada lle dan, é capaz de cociñar algo, de conseguir algo, está máis presente hoxe ca nunca. Queremos que o CPI As Mirandas lembre a Rosalía no seu día compartindo este caldo dos humildes. Un caldo para celebrar tamén a nosa cultura gastronómica popular. Miña casiña, meu lar, cantas onciñas de ouro me vals. Vin de Santiago a Padrón cun chover que era arrollar, descalciña de pé e perna, sin comer nin almorzar. Polo camiño atopaba ricas cousas que mercar e, aunque ganas tiña delas, non tiña para as pagar. Nos mesóns arrecendía a cousas de bon gustar, mais o que non ten diñeiro, sen elas ten que pasar. Fun chegando á miña casa, toda rendida de andar. Non tiña nela frangulla con que poidera cear. A vista se me barría, que era aquel moito aunar. Fun á porta dun veciño que tiña todo a rabiar. Pedinlle un pouco de broa e non ma quixo emprestar. As magullas me caían que me fora a vergonzar. Volvinme á miña casiña, alumada do luar. Rexistrei cada burato para ver de algo atopar. Atopei fariña munda, un puñiño a todo dar. Vino no fondo da artesa, puxen na diosa a lavar. Quixen encender o lume, non tiña pau que queimar. Funlle a pedir unha vella, tampouco mo quixo dar, si non era un toxo verde para me facer rabiar. Volvín triste como a noite, a chorar, que te chorar. Collín un feixe de palla do meu leito fun pillar. Rexistrei polo cortello mentras me puña a rezar e vin uns farabulliños e feitos a Dios dar. Meu San Antón milagroso, xa tiven fogo no lar. Arrimei o pote ao lume, con auga para quentar. Mentras escarabellaba na cinza, vin relumbar un ichavo de certura, miña Virxe do Pilar. Correndiño, correndiño, o fun en sala a entregar. Mais contenta que unhas pascuas, volvín á porta a pechar. E na miña horta pequena, unhas coles fun catar. Con un pouco de unto vello que o ben soupen aforrar, e ca fariniña munda xa tiña para cear. Fixen un caldo de groria que me soupo que la mar. Fixen un bolo de pote que era cousa de envidiar. Despois que o tiven comido, volvín de novo a rezar. E despois que houben rezado, puxen a roupa a secar, que non tiña fío en xeito de haber tanto me mollar. Nantras mentras me secaba, púxenme logo a cantar, para que me oíra en todo lugar. Meu lar, meu fogar, cantas onciñas de ouro me vals. Meu lar, meu fogar, cantas onciñas de ouro me vals.